altos castelos de branco luar, linda menina que vai casar, torres cinzentas que dão para o vento dentro do meu pensamento. E eu lá na serra não sou ninguém, se fores para a guerra eu irei também. Irei também numa barca bela, cinta vermelha e saia amarela. Na Praia Nova caiu uma estrela, moças trigueiras e de atrás dela rola, rolinha, garganta de prata, canta-me uma serenata. E eu lá na serra não sou ninguém, se fores para a guerra eu irei também. Irei também numa barca bela, cinta vermelha e saia amarela. Cavalino de crina na ponta, leva a garupa uma bruxa tonta. Duas meninas a viram passar, mesmo à beirinha do mar. E eu lá na serra não sou ninguém, se fores para a guerra eu irei também. Irei também numa barca bela, cinta vermelha e saia amarela. E eu lá na serra não sou ninguém, se fores para a guerra eu irei também. Irei também numa barca bela, cinta vermelha e saia amarela. Bravo, este aplauso de estudio para todos vos. Moi boas a todos e a todas, que estades no Galiportus, no novo espacio galaico portugués, neste voso podcast, neste voso programa da Llariz 107.2, e tamén, como digo, do voso podcast favorito que escoitades cada semana nas redes. Hoxe estamos aquí en pleno directo na radio, temos música de moita valía, música de estudio, co grupo Cana Verde. Bueno, temos un pouquiño do mix entre Cana Verde e Terra Morena. Acabades de escoitar un tema propiamente de Terra Morena, pode ser? Bueno, propio... do Seca. Interpretado, vale? Un tema xa do Seca, interpretado por Terra Morena. E paso xa a presentar os convidados que están hoxe aquí, a quen lles agradecemos moitísimo a súa presenza, o xefe de armas, como non, o amigo Xico Paradelo. Moi boa, Xico. Hola, boa tarde. Un dos que acabades de escoitar no canto, tamén ca guitarra en man tiñades a Bernardo Márquez. Moi boas, Bernardo. Moi boa tarde. Graciñas por vir. E alá no esquiniña tiñamos a Xesús Arranz. Boa, Xesús. Hola, moi buenas. E ca partitura a tope, tamén unha bella coñecida e amiga, Irene Veiga. Obrigado polo de bella. Moi nova, de espírito de corazón. E tamén que me faltaba Andrés Fernández. Sí, hola, boa tarde. Benvido. Teño aquí obrigado. Nada, un placer. Teño aquí a miña dereita tamén a xefa da tripulación, aí a xefa da arca, que non sei se quere falar ou non quere falar, claro que sí. Hola, boa tarde. Vale, para os que nos escoitaste, xa estiveron hai uns meses Noé e Irene falando un pouco daquel libro, se vos lembrades, de Ocea Noé, ou a travesía polas Antelas, polo mar das Antelas. Moi ben, pois é un placer tervos aquí, é un placer pois escoitar esta versión tan chula do Seca, é unha maravilla poder neste noso camiñar dos últimos días de conmemoracións do 50 aniversario do 25 de abril, tervos aquí, escoitarvos e tamén un pouco, seguro que nos cantades algo máis adiante, pero un pouquiño, antes de nada,
falarmos un pouquiño de que é Cana Verde, de que é Terra Morena. Xico, por aí, anímate. Pois eu, que fale Cana Verde, penso que debe falar o Jesús porque é o fundador de Cana Verde, que fundou alá polos anos, non sei se dicelo. 81, 82. Así que Sí. contate un pouquiño, se queres, da historia de Cana Verde. 40 anos xa de... Sí. Bueno, Cana Verde formámolo un amigo meu, Xan Atanes, no ano 82 xa sería. Éramos un dúo, facíamos música de cantautores e o Xan tiña moito interés pola música portuguesa e foi o que me meteu a mí neste lío. E, bueno, entonces pues cantábamos sobre todo Seca Afonso, algo de Fausto, Xosé Mario Branco, e pasou por distintas formacións. Despois coñecimos a un clarinetista portugués que tocaba na rúa, Vicente Pereira, e gracias a él pois coñecimos música popular portuguesa, instrumental, viras, corridiños e chulas, e un flautista, Alberto Sacó. Despois a seguinte formación, bueno, tampouco me vou estender moito. Outros dos compañeiros, desgraciadamente, solamente ensayamos con eles 3 meses, morreron nun accidente de tráfico os dous. Entón, bueno, a seguinte formación entraron 2 irmãos dun deles, e despois deso, na etapa final, xa foi unha etapa máis pop, porque entrou un teclista que facía música pois máis pop ou rock progresivo, e un baixista. O primeiro baixista foi Fran, tío carnal de Rosa Cedrón. Tamén, cando dixou el, gravamos a primeira maqueta, que xa con temas todos nosos, temas do Xan. E, bueno, durou un par de anos e ao final quedamos outra vez o núcleo, Xan e eu. E xa rematamos as nosas actuacións cun concerto en Monte de Ramo, destes circuitos culturales da Xunta de Galicia, e aí se acabou Cana Verde. E entón, pois agora... De que ano me falas, máis ou menos? De que ano me falas, Jesús? O final, sí. Ano 92, me parece que foi. E o ano pasado, en xullo, pois eu quixenlle facer unha homenaxe ao meu amigo, o Xan, e estes enteráronse, Irene, Andrés e Xico, e quixeron colaborar. Faleceu en 2000... Sí, precisamente, se mal non recordo, hoxe fai 5 anos que morreu. Exactamente hoxe. E entón, bueno, eles dixeron que quería participar, se podían participar, evidentemente, como non. E a raíz deso empezamos plantexámonos ensayar e tal, collemos de gustiño e volvemos outra vez montar un grupo. E o nome de Cana Verde, bueno, creo que era bonito recuperar de novo. Claro, estaba como aparcado durante esos anos, recuperástelo. Efectivamente. E entonces, pois, recuperámoslo e, bueno, que se pode perdurar por algún tempo máis, pois, maravilloso, non? Sí, Xico. Nada, dicer que da historia que conta Xesús, eu acho que os coñecí na última etapa, e para min foron tamén unha entrada na música portuguesa e unha gran inspiración. Era un grupo mítico naquela época de finais dos 80 e bon, que nos ofrecera o nome para este pequeno grupo que creamos un pouco así, como dixo el, un pouco así de aluvión, pois foi increíble, porque claro, un pouco homenaxe tamén a este gran compañero que tamén foi compañero noso, porque era profe como nós, e con que coincidimos. E a mí, por exemplo, me introduciu na música portuguesa de Xosé Mario Branco, por exemplo. E para nós é un orgullo e unha sorte, un privilexio. Continúa tú, si queres, ou ti, Bernardo, falando un pouco, sí, falando un poquinho de Terra Morena, ¿no? Nesa fusión entre Cana Verde e Terra Morena. Pronto. Terra Morena é un grupo máis recente, máis continuista, por fortuna,
por fortuna. É o que lle acontece a algúns proxectos, non? Que poden ser interrompidos no tempo, pero nós, afortunadamente, as 3 persoas que constituímos Terra Morena, dende que comezamos non paramos. Tamén é certo que a nosa intención é tocar unha vez no ano. Entón, facer un concerto no ano, eso sí, durante 25 ou 26 anos, creo que deben de ser os que levamos. A orixe, pois, foi unha xuntanza de amigos, pois somos amigos, tanto Xico, Heitor e máis eu, hai bastantes anos. Entón, pois, nas nosas xuntanzas a música sempre estivo presente. Tiñamos unha paixón común por certas músicas, entre elas as de Xosé Afonso. Eu xa tiño unha tendencia no 24, 25 de abril coller o atril, as letras, unha guitarra e irme para a Asociación Cultural Auriense, que foi, digamos, un pouco a casa donde, naquel local donde xurdiu un pouco a proxección para fora, non? Porque de cara para dentro, pois na casa de algún, nunha xuntanza, un San Xoán, un agosto, pois cantábamos, pero xa para fora. E a partir de aí, pois, fomos xuntando, fomos lle dando un pouco un formato, basicamente iso. Ese foi a orixe e o obxectivo, pois, dar a coñecer a obra del, que é unha obra ampla, intensa, moi extensa, e pasalo ben. Porque se non o pasamos ben, levamos 20 e pico anos, mal asunto. E é un pouquiño iso. Despois, sí, quería facer así especialmente o meu comentario do que lembro de Cana Verde. E claro, eu non coñecín, non me lembro exactamente. Podería ter eu, pois, ao mellor, entre os 17 e 18 anos, eu nací nos 70, serían sobre 88, 89, non me lembro, pero lembro de algún concerto na Ouriense, e sí que foi a primeira vez que escoitei algunha peza de Caetano Veloso, A vaca profana. Bueno, sí, posiblemente, claro, habría algún tema do Ceca, pero coa que máis fiquei foi a que me impactou, non? E dixen, isto que é? Isto que é? E ti abriume, pois, certas portas tamén, non? Eso é moi importante en grupos así que difunden, non? E, bueno, e hai un nexo común que tamén é a lusofonía, non? Para mí tamén é trascendente. E iso un pouquinho así resumido, é unha mágoa que non estexa Heitor aquí connosco, tamén para, bueno, pues para comentar un pouco sobre a nosa historieta. Sí, sí. Para os que non saibades, se nos esteades escoitando desde fora de Galiza, Ouriense un local moi mítico xustamente en Ourense, dai ben un pouco o nome. E bueno, un pouco tamén preguntarvos unha pregunta que seguro que xa vola fixeron moitas veces, mas que é atípica sobre todo ao lado portugués. Porque uns galegos tan apaixonados, tan enamorados da figura do Seca, porque uns galegos tan achegados á lusofonía desta maneira tan melódica que tendes de tocar, de ver a música como a vedes vos, non sei por ali se queredes falar un pouquiño, Xesús ou Irene ou o propio Andrés, perdón. Ben, pois eu que son o último en chegar, ao mundo do Seca, si o coñecía, si o admiraba, pero até o de agora simplesmente limitábame a escoitalo. Eu coñecín os orixes de Cana Verde a través dun amigo común, de Xosé Carlos Durán, que foi hoxe residente en Madrid, que foi o que puxo unha guitarra nas mans, e eu naquel momento estaba na órbita da canción de autor en galego. Eu procedo máis da canción protesta, herdeiros ou membros de Voces Ceibes. Eu aprendín o pouquiño que sei de guitarra grazas a Xosé Carlos Durán, e o meu xeito de cantar bebino directamente do meu admirado veciño en Ourense, que foi Suso Bamonde. Foi o meu grande referente, aparte de que tuvemos unha época de amizade e de veciñanza.
entón eu procedo máis dese cantar galego, non? De Miro Casabella, de Suso Bamonde, de Xosé Luis Rivas Mini, de Baldomero Iglesias, de Mero, e a miña irrupción no Zeca Afonso é recente, pero non por eso a miña admiración é absolutamente total. Eu estou en proceso de aprendizaxe e agora aos meus 50 e 10, que decía Sabina, pois aí estamos, e agradecerlle sobre todo o recuperar, porque ademais hai unha cousa moi curiosa, que eu aterrizara en Cana Verde é culpa de Noemí. Eu entereime da homenaxe a Xoán Atanes nun concerto na Arca, no Espazo Carabuñas. Comentou o Xico e eu dixen, eu quero ir. E máis, eu cantei unha canción que non estou seguro que fora de Xan Atanes, pero o meu amigo Xosé Carlos Durán díxome que sí, e entonces eu creolle. E esa é a miña pequena aportación a Cana Verde. De pequena nada. Realmente, se estuvera o Seca vivo, estaría ca boca aberta das múltiples homenaxes que leva recibido, sobre todo do lado norte do Miño. Falando outro día, tivemos a sorte de falar con Durán Clemente, cun dos capitáns de Abril, de Nai Galega. Tivemos a sorte tamén de falar con Xico de Cariño, aquí no, e como sempre movendo tamén, como ti ben dís, esas conexións e esos contactos. E todo o mundo fala pues dese amor que tiña o Seca pola Galiza, que realmente ás veces, formaba parte dese triángulo, non? Tanto a parte africana, polo que representou Mozambique e Angola para él, a parte portuguesa, evidentemente, que a Revolución dos Cravos por medio e moito máis, e a cuestión galega coa primeira vez que sonou Grándola, ou eso se di, agora xa hai quen di tamén que sonou en Ourense, pero digamos que no ámbito académico, que sonou aí no 72 o Grándola en Compostela. Irene ten que contarnos algo, porque Irene é sempre un espectáculo, profesora, escritora, poeta, condutora aquí do mundo cultural completo. Condutora do carro para tracelos até aquí. Como te engañaron, Irene? Engañáchelos tú eles ou eles a ti? Non, eu coñecín a Cana Verde. A ver, vamos ver. Eu coñecín a Terra Morena, o Xico Paradelo e o meu compañeiro, o Bernardo Márquez e o meu amigo, e o Heitor Real, o meu amiguísimo, e entón estábamos alrededor da Asociación Cultural Auriense. Todo partiu, toda a nosa amizade e toda a nosa trayectoria cultural, activista na cidade de Ourense e quase política, ou mesmo política, partiu da Asociación Cultural Auriense, de cando a levaban outra xente e nos tamén, que estábamos na directiva, todos nós. Ali fixemos unha cantidade de actividades impresionantes, dentro delas comezamos tamén a ter música, e fixemos unha ronda de música, era unha ronda da Auriense, cantábamos e tocábamos todos xuntos. Dirixiuna durante un tempo Bernardo e outro tempo Heitor, foi unha maravilla, fixemos moita música. Eu sempre gostei da música, e outro dos enlaces que teño con esta xente por aquí, que é moito máis simpático, é divertido de contar, é que eu estaba na tuna de Magisterio con Jesús Arranz, unha tuna mixta de 4 mulleres, 4 homes, deturpando letras e facendo cachondeo. Entón fixemos Jesús Arranz e eu éramos veciños, tiñamos xa unha grande amizade, continuamos coa amizade ao longo dos anos. Depois de todo isto, eu sempre cantaba, non cantaba con Terra Morena, pero a música do Seca Afonso, pois, por suposto, sabíamos todas as cancións, todas as letras, e eu na tuna tocaba a bandurria e o laúde. Entón, cando foi a homenaxe a Xan Atanes, que eu coñecía a Xan Atanes e a Jesús tamén de Cana Verde, de escoitalos na Asociación Cultural Auriense, pois xuntámonos na homenaxe. O tocar o laúde sempre lle dá un toque, o laúde está afinado, gracias a Jesús Arranz, que é unha maravilla de músico, está afinado ao xeito portugués, e entón é unha maravilla tocalo, poder tocar, e foi el o que me dixo que podía
podía entrar. E quería agradecer a Asociación Cultural Auriense, daquela, de hoxe tamén, por suposto, e a Noemí Vázquez Nogueiras, que non estamos falando moito hoxe, pero sempre, cada 25 de abril, non só aquí, sino tamén cando estábamos na Esmorga, cando facíamos parte da Esmorga e en moitos outros sitios, entre ela e eu organizamos moitos 25 de abril, polos que tocaron tamén Terra Morena e demais. Entón, ela e eu somos compañeiras de travesía activista. Se notase ben mesmo. No título do libro demostrastes claramente a cuestión das travesías. As travesías. Agora podemos, si queredes, meterlle outro temiña. Antes estábamos escoitando, dixestes? Antes escoitamos Os Altos Castelos, que é unha cantiga gravada polo Seca no ano 64, dos primeiras grabacións que el fez. E agora vamos ter a ocasión de escoitar ese laude aportuguesado que tamén preparou hai que os uso e que tan excelentemente vai tocar a nosa compañeira Irene. Está mellor preparado polo Jesús que tocado por... No, eso sona ben lindo, Olla, dicer que nós tamén estamos no disco Oceanoe, Terra Morena, temos un tema, Sí. Moi ben, pois imos agora co segundo tema. Cando queirades. Quen dis que pela raíña. Quen diz que pela raíña non precisa de máis nada. Quen diz que pela raíña non precisa de máis nada. Embora rouba a vontade, ninguén lle chama ladrón. Todos lle apertan a mão, é home de sociedade. Todos lle apertan a mão, é home de sociedade. E acima da pobre xente subiu quen ten bons padriños. Acima da pobre xente subiu quen ten bons padriños, de colariños gomados, perfumando os ministerios. É dono dos homes serios, ninguén lle vai aos costados. É dono dos homes serios, ninguén lle vai aos costados. Quen diz que pela raíña non precisa de máis nada. Quen diz que pela raíña non precisa de máis nada. Embora rouba a vontade, ninguén lle chama ladrón. Todos lle apertan a mão, é home de sociedade. Todos lle apertan a mão, é home de sociedade.
Pois aquí seguides, bravo, aí vai esa salva de palmas en pleno directo, que non é fácil, aquí en estudio, como os grandes, están facendo música en directo Cana Verde, seguides aquí no Galiportus, disfrutando das voces galegas e portuguesas conectadas, como sempre, entre sí. Gustaríame que me comentara de Xico, si queres, un pouco, dentro dos concertos que xa levades, como foi un pouquiño o feito de actuar, por exemplo, na casa do Xio Novoneira, como foi, bueno, pois tamén versionar poemas de Miguel Torga, como foi mesmo algunha actuación que tivestes do lado portugués? Ben, cada concerto é totalmente diferente e cada ambiente e cada emoción é totalmente distinta, non hai comparación. A casa do Xio Novoneira para min foi un dos máis emotivos, porque está naquela varanda, eu ali as emocións foron tremendas. Foi un día maravilloso no Courel. E en Portugal, en Amarante, tamén tivemos outro concerto para min moi dos importantes tamén, porque claro, é cantar o Seca en Portugal para portugueses, e foi fantástico. O que pasa é que ali sí que podemos comentar unha cousa da sensación que se produce cando cantamos Seca aquí, deste lado do Miño, e cando se canta do outro lado. É a miña opinión, o mellor Bernardo non está de acordo. Examen. Claro, no, é isto que tú dicías antes, non? Por que aquí hai tanto fervor polo Seca, non? O Seca para nós, para calquera que estexa escoitando, non sei, pode ser que algunha palabra non a entenda, pero non deixa de ser un cantor galego do sur, mas é a sensibilidade, o que di. Esta cantiga, por exemplo, que fala dunha persoa que rouba a vontade e ninguén lle chama ladrón. A ver, en fin, esa retranca, esa forma de ver o mundo é nitidamente como non podía ser outro xeito galego, e para nós o Seca é un cantante galego do sur, máis galego. Que pasa? Que en Portugal o Seca ten unha dimensión tamén, como sabedes, política. Ele foi unha persoa que se empeñou moito na revolución. De feito, a súa cantiga, non? Grándola Vila Morena, foi a cantiga que escolleron os militares, non? Os capitáns de Abril para anunciar que o golpe ia para diante, a revolución. E claro, el digamos que está connotado. Sabedes que el cando faleceu, polos 80, en Portugal non era nin moi posto na radio, nin os seus discos moi editados. De fato, a ver, espero non ofender a ninguna sensibilidade portuguesa, mas moitas das homenaxes que se fixeron en vida, no último tramo da súa vida, cando ele estaba doente e non precisamente no mellor momento económico, foron feitos aquí na Galiza, polo Xico de Cariño, por exemplo, e outra xente, non? Que se xuntou en Castrelos, en Vigo e en outros lugares para... Entón, nós, cando cantamos en Amarante, eu notei que algunhas cantigas do Seca que nós aquí cantamos como se fosen música, e que ali facían remexer o público. Non sei se te lembras, Bernardo, que se remexían, algunhas persoas remexían, porque son cantigas que ainda están nas vísceras, ainda fan que a xente se separe, non? Os que estamos do aquí e os que estamos do lado. Non sei se tú queres comentar algo disto. Sí, un pouco a respeito dese asunto, non? Dese tema, un pouco as apreciacións que podemos ter de cá ou de lá, ou do Miño para este lado, do Miño para baixo. En Amarante, certamente, ademais foi nun lugar, foi nun café, entón non estaban as luces apagadas. Se tocas as veces noutros lados, non ves, estás a tocar as luces apagadas, non ves quen está do outro lado. Mas aquele día non. Si que notabas por unha banda, alguén que tiña paixón, estaba realmente exaltado a esas persoas, porque non daban moito crédito a de que isto que é? Aquí estes a cantar en cantigos do Seca, porque pois eran da corda del ou o que fose, non? Gustaban. E outras persoas que remexían na cadeira, ollaban uns pos outros. Foi a primeira vez que reparei niso, porque das outras ocasións que tivemos ido o mesmo en Montalegre, basicamente, que fomos xa 2 ou 3 veces, ali non. Quizás, bueno, a mellor a xente estaba non
non sei, xa un pouco máis, como se di, predisposta, ou xa sabe un bocado que había, e alá en Amarante, pois era un pouco máis a sorpresa. Veñen os galegos aí que cantar, a ver o que é o que cantan, e claro, comezamos con aquilo e tal. E outro apuntamento que gostaba de facer é que, falando do que é a obra do Seca, é unha obra moi rica, toca moitos paus dende... Sí, Bernardo, que agora que o comentas, é dicir, o Grándola ao final non era nin de lonxe o tema favorito del, nin era posiblemente dos mellores temas. É todo opinable, non? Sí, non, quería... Bueno, facemos dalle. O Grándola, bueno, foi unha ocasión, foi fortuito, que el mesmo nem sabía, nalgúna declaración del, el acordou o 25 de abril e dixe que está a acontecer aquí, e despois foi cando nen mesmo nese día hai unhas declaracións, eu penso que son do propio día 25 ou como moito do 26. El ninda non era consciente do que no que se ia transformar esa cantiga, non? Ese Grándola. Iba a ser un auténtico símbolo do que foi a Revolución dos Cravos. E, bueno, fortuitamente foi podía ser esa cantiga como calquera outra. Quen decidiu, que eu non sei se habrá algo escrito, quen dicir, no, pois foi o capitán tal, ou foi unha proposta de quen fose, eu non sei. Ao mellor hai algunha cousa escrita e descoñezo. O que sí é que sí que no concerto que deran no Coliseo dos Recreos, ou no Coliseo uns mes e medio antes, no festival. Entón, aí, bueno, a censura non posibilitou que cantasen máis pezas, e unha delas das que estivo permitido a cantar foi o Grándola. Entón, houve un clamor, e do que cheguei a ler nalgún lado, eso fixo tamén que os capitáns decidiran que esa fose a segunda cantiga no sinal pela Radio Renascença de que aquilo xa estaba a andar e que xa non andaba para atrás, agora tiña que ser para a frente. Entón, ao respecto do Grándola, pudo ser outra, pois podía. Ora, é ben fermosa, para min é ben fermosa. Só o apuntamento que quería facer antes era de que a obra é tan rica, é tan extensa, que ainda a día de hoxe é tan actual, non? É tan actual, mesmo por certas letras, certas temáticas, perdura moito no tempo. E, afortunadamente, o que estou a apreciar é que há cada vez máis persoas, primeiro, que o coñecen ben, pois supoño pois pola difusión de calquera lado, é que se atreven ou amarranse as cantigas e fan diferentes versións, e cada vez ainda se espalla máis, tanto aquí na Galiza como en Portugal. Home, non é que estexan a sonar na radio constantemente, non? Non é unha cousa aí comercial, mas sí que estou a notar. Tamén é certo que agora a rapidez a net, pois a instantaneidade, ti ves o que hai 20 anos ou 30 non sabías que acontecía ao outro lado, e agora, pois en 5 minutos estás a saber que o que está facendo un Débora, o que está a facer un calquer outro lugar do planeta. E iso para min é moi bo e é positivísimo. Vamos, pasaba nos 80, cando estaba el vivo. Claro, era outra altura, era outra situación. Sí, mira, eu quería facer un apuntamento ao fío do que falabades. Eu este verao pasado tiven a sorte de ir tocar á Universidade de Porto a traveso dun home co que tiña certa relación, que era Arnaldo Trindade, dono da discográfica Orfeu e produtor do Seca. Eu tiven a inmensa fortuna naquel acto que estaba presente o Fausto Bordalo e máis Xosé Xil, grandísimo pianista e cantor portugués, e a percepción era esa, de que dixeron dunha forma moito categórica: galegos, o Seca é voso. E dixeron dunha forma moito categórica, dixeron galegos, o Seca é voso. Esa foi a miña pequeniña anécdota nunha aula na Universidade de Porto, non?
despois a cousa derivou na famoso concerto en Guimaraes donde implosionou o colectivo Voces Ceibes, pero esa é outra historia. Tamén en Guimaraes, outra historia. Eu estou pensando que se o Héctor Real estivese aquí diría que digo moitas veces que esas influenzas africanas da música do Seca foi o primeiro, digamos, músico de un pouco que as achegou a música occidental, digamos, ou a música que o Paul Simon, que era moi famoso, non sei por lembrades, con Simon e Garfunkel, depois xa empezou a facer música con a sudafricana e tal, e trouxo, bueno, o sea, que xa o fixera 15 anos antes ou 20, o que pasa que, claro, era portugués, e chega a ser mellor de outro lugar. De Massachusetts. Claro, mas el era vanguarda, o que di o Bernardo, tan pronto, e a sensibilidade que tiña, que era tremendamente aberta, porque ele tan pronto recollía folclore, música popular de cualquier lugar da Galiza, de Portugal, dos Azores, de África, mas tamén depois facía música de intervención, é dicir, música protesta, chamaríamos en España, non, canción protesta. Logo facía tamén música evoluída, entraba, e depois deixábase asesorar moi ben, porque el, polos seus discos, pasou todo Deus da música que portuguesa de 2 ou 3 xeracións pasaron por ali, pasaron músicos de todos os, mesmo o Quim Barreiros tocou con el. Tocou con el, claro, quero dizer, desde Fausto a Xosé Mario Branco, a Xulio Pereira, a Quim Barreiros, podíamos facer aquí a listaxe case completa de 2 ou 3 xeracións. Ainda hoxe ten, bueno, ten mesmo sobrinhos del, como Xoan Afonso, tamén por aí. Quero dizer que ele é unha institución a todos os niveis, non? É dicir, musicalmente riquísimo. Sobrinho que nin tan mal, que bastante ben. Fantástico. Ten aí un par de... Outro día puxemos un tema del tamén para acabar. E tamén moi vinculado a Galiza. Sí. Jesús. Sí, eu queria dicir que a obra do Seca é unha obra impresionantemente extensa, tocou a música folclórica, versionou temas folclóricos, compuxo temas folclóricos con esa raíz folclórica que solamente saben facer os bons músicos, pero ten unha forza lírica nas baladas que ten unhas baladas impresionantes. Nos vamos cantar unha despois. É dicir, a obra e a importancia do Seca para min é moi grande na música, non? É certo que non foi que foi un pouco rexeitado, non? Naquela época en Portugal bastante, non? Ou se está recoñecendo. Hai uns días escoitei unha versión dun dos temas líricos que a mí me parecen máis impresionantes. Era un redondo vocábulo dun grupo que se chama Berkeley, non sei quanto teño aí no móvil, nun estudio, creo que fora de España, con guitarra eléctrica, salterio, baixo, que é realmente impresionante. Suxíroche que o busques e que o poñas na túa emisora, porque é impresionante. Pois non sei de onde chegaría a esta xente esta música do Seca, non? Quero dicir que a obra realmente é unha obra tremendamente importante, e, bueno, hai que difundila e desde logo desde aí poden sair distintos enfoques, distintas versións, pero unha obra maravillosa. A conexión, o que comentades entre os mundos que foi capaz de unir o Seca, e despois a cuestión da canción protesta que dicías, da música e da contestación, non? Social nunha época tan complicada. Lembrade, por exemplo, eses vampiros, non? Eles levan todo e non deixan nada, que tanto nos vale nos anos 60 ou 70 como no 2024. É dicir, é música temporal, Irene? É que facía música didáctica en pezas teatrais de intervención social, como pode ser como se García Lorca estaba con La Barraca e estas cousas, bueno, pois el nunha etapa posterior fixo música para pezas teatrais que se desenvolvían, o sea, que as escoitaba a xente e a través disso, pois didácticamente entraba nunha historia, e iso é moi importante tamén, o sea, andaba a todos os paus. Ele era profesor, non hai que esquecer que era profesor. Unha maravilla, pois didácticamente vamos ir dándolle xa o tema seguinte, cando que irades, que imos tocar por aí. Se queredes escoitades o trozo que estamos aquí de Terra Morena, o Xico
E máis eu faltaría Heitor, que, bueno, a ver si estará a bater palmas cando escute isto, tamén. Un abrazo para él. Pois vamos de mandar unha das boas. Viva o poder popular. Moi ben, pois co poder popular cando queiras. Não há velório nem morte, nem círios para queimar. Não há velório nem morte, nem círios para queimar. Quando isto der para o torto, não te ponhas a cavar. Quando isto der para o torto, não te ponhas a cavar. Quando isto der para o torto, lembra-te cá do colega. Quando isto der para o torto, lembra-te cá do colega. Não tenhas medo da morte, que daqui ninguém arreda. Não tenhas medo da morte, que daqui ninguém arreda. Se a capa é filha do facho e o facho é filho da mãe. Se a capa é filha do facho e o facho é filho da mãe. O mapa é filho do Portas, do Barreto e mais alguém. O mapa é filho do Portas, do Barreto e mais alguém. As aranhas andam rico transformado em democrata. As aranhas andam rico transformado em democrata. As aranhas andam pobres sem saber quem o maltrata. As aranhas andam pobres sem saber quem o maltrata. E as aranhas te viu hoje, soldado na casa mata. As aranhas te viu hoje, soldado na casa mata. Militares colonialistas entram já na tua casa. Militares colonialistas entram já na tua casa. Vinho velho, vinho novo, tudo a terra pode dar. Vinho velho, vinho novo, tudo a terra pode dar. Denlle as pipas ao povo, só ela sabe guardar. Denlle as pipas ao povo, só ela sabe guardar. Vem cá abaixo ao alejo, vem partir o fundo ao tacho. Vem cá abaixo ao alejo, vem partir o fundo ao tacho. Quanto mais lhe vejo fundo, mais pluralista o acho. Quanto mais lhe vejo fundo, mais pluralista o acho. Os barões da vida boa vão de manobra em manobra. Os barões da vida boa vão de manobra em manobra. Visitar as capelinhas, vender pomada da cobra. Visitar as capelinhas, vender pomada da cobra. E a palavra socialismo como está hoje mudada. E a palavra socialismo como está hoje mudada. De colarinhos a Texas, sempre muito aperaltada. De colarinhos a Texas, sempre muito aperaltada. Sempre muito aperaltada, fazendo ver da vitória. Sempre muito aperaltada, fazendo ver da vitória. Por enganar o proleta, a vir comigo a glória. Por enganar o proleta, a vir comigo a glória. E o Willy Brandt é macaco e o Guiscar é macacão. E o Willy Brandt é macaco e o Guiscar é macacão. O capital parte o coco, só não ri a imigração. O capital parte o coco, só não ri a imigração. De caciques e de bufos mandei fazer um sacrário. De caciques e de bufos mandei fazer um sacrário. Para pôr num travesseiro, um lugar reacionário. Para pôr num travesseiro, um lugar reacionário. Não sei quem seja de acordo como vamos terminar. Não sei quem seja de acordo como vamos terminar. Vinho velho, vinho novo, viva o poder popular. Vinho velho, vinho novo, viva o poder popular. Todos, vinho velho, vinho novo, viva o poder popular. Vinho velho, vinho novo, viva o poder popular.
palmas para todos. Vamos ir xa acabando. A verdade que está sendo unha maravilla tervos aquí en directo en Radio Ariz 107.2 no Galiportus, neste espazo galaico portugués, unindo máis que nunca voces dun e do outro lado, galegos que lle cantan ao Seca, realmente nesta homenaxe continua que estamos tendo. Noé, supoño que haberá que facer un homenaxe durante o próximo ano continuo ao Seca, ou haberá que esperar a que o Cana Verde se veña moi arriba? Como é o tema? A ver, Noé, hai que meterlle aí para que fale. Ten que haber homenaxe xa, No, homenaxe a Cana Verde e a Cana Verde e a Terra Morena. Son históricos. Por que? Ou que hai que esperar a morrer, como decía outro. Homenaxes en vida. Non, temos que facer versións das versións. Versións das versións. A ver se hai un grupo... A ver, Irene. Moitas veces nesta hora que a Terra Morena e Cana Verde, pois ao mellor hai Cana Verde, Cana Morena e Terra Verde de vez en cuando. Xico, que dúas cuestións. Unha, que é a viaxe dos argonautas, e outra, cal é o teu papel aí como dinamizador, que me interesa tamén, de banda deseñada? Non, a ver, a viaxe dos argonautas é unha páxina web, un proxecto literario e cultural, no cual eu aí non teño nada. Eu aí publiquei un artigo, mas eu non teño nada que ver. É o meu, digamos, é un lugar onde me publican. E non sei, eu acho que agora xa non está moi activa, porque xa debe ter uns anos. Sí. Publicaba xustamente aí, xa a colación do que comentas, a Galiza como tarefa en cuanto houber forza. Sí, foi un traballo que fixen para facer unha... Cando me preguntaron por Terra Morena, pedironme un artiquiño, fixeron un artigo xa, debe ser do ano 16, 17? Por aí, sí. Entón, aí falo un poquinho da miña experiencia tamén co Seca, como coñecín o Seca, que coñecín na Casa da Xuventude de Ourense por un cadro que había de Conde Corval, dun pintor ourensano que tiña unha serie de bultos de grandes persoeiros, non, da cultura galega, e curiosamente estaba Risco, estaba Otero Pedrallo, estaba Cuevillas, e un deles era o Seca, e puña precisamente no cuadro puña en cuanto á forza. E a min iso xa tamén me impactou, non? Que sabendo que era un portugués que estaba en unha fila de grandes galegos, non? Cual quer dicer que isto non vende agora, xa vende atrás, non? Este vínculo galego-portugués nunca debeu ser cortado, e nunca debe ser cortado. É un vínculo que para nós é forza e é vitalidade, e é unha raíz moi grande. O Miño non é fronteira. E entón eu aí coñecín o Seca, entón pedironme, e aí falei un poquinho deles e das miñas experiencias na Casa da Xuventude que xa contou Irene e todo isto, non? Colocas esa frase do Seca do 78, non? En cuanto a forza no brazo, que vinga, que veña un ventos, virarnos nas quillas. Que a podíamos cantar tamén. Seremos moitos, seremos alguén. Cantai rapaces, dansai raparigas, e vos altivas cantai tamén. Moi ben, sí, comentaba xo do deseño, da banda deseñada. Ao final todo está conectado. Un pouco como ves o momento, isto dá para outros programas. A banda deseñada, sí, tens que traernos para falar de banda deseñada tamén. Porque a través da banda deseñada tamén se fai moito país, tamén se fai moita cultura, tamén se abren moitas mentes. Tamén. Bueno, pues relembras un pouquiño traballos en diferentes publicacións que extrañamos bastante, como aquela de Retranca e demais. Durou pouco a aventura. Aquela xanela de liberdade. Pois hai un elo común que é a Casa da Xuventude, porque tamén a banda deseñada tamén podo dizer que comecei a facela pois na Casa da Xuventude tamén, e aquí teríamos que facer unha pequena homenaxe ao director da Casa da Xuventude, Benito Losada, que era unha persoa que era moi activa naquela época e sabía encontrar as inquedanzas da xuventude daquela época, e ali na Casa da Xuventude foi onde nos juntamos moita xente e onde se crearon moitos proxectos que hoxe en día pois deronlle moita altura á cidade de Ourense, porque a cidade de Ourense non é só algunhas cousas das que se falan. A cidade de Ourense foi chamada Atenas da Galiza por algo. Entón, nada, pois a banda deseñada hoxe está moi ben. Hoxe podemos dicer que a banda deseñada galega está no seu mellor momento. E temos uns autores de banda deseñada fantásticos. O único problema que a maioría están fora, porque nós aquí non temos a capacidade
industrial, digamos, non? Económica de manter o, como diría o Xurxo Souto, non, este pobo de artistas. Correcto. Pero somos un pobo de artistas, pero non somos un pobo polo que se ve de empresarios. Entón sempre, claro, o talento sempre é aproveitado, que está ben, a xente ten que viver e comer, pero a banda deseñada galego xa está fantástico. Xa temos en Coruña temos o salón, un dos salóns máis importantes, eu acho, do sul de Europa, que é o Viñetas desde o Atlántico, e en Pontevedra temos a Escola de Banda Deseñada Garaxe Hermético, que é unha das poucas escolas de banda deseñada profesionais que existen tamén neste sul do mundo. Na Península Ibérica, desde logo, me parece que se non é a única, é unha das dúas que hai. E salóns tamén vai haber algún salón de banda deseñada que se chama BD Gráfica en Pontevedra, por tanto, en Vigo está vendo tamén outras, quer dizer, e está xa indo xa unha nova xeración de autores e autoras, moitas mulleres, que antes na banda deseñada casi non había mulleres na miña época, e agora é impresionante ver a cantidad de mulleres, e a banda deseñada está fantástica. O momento da banda deseñada é fantástico, e o momento da música tamén é fantástico, senón pois sí. Que contarvos a vos, que contar a Noé, a Irene, cando viñestes falar aquí en outubro, cada vez que saca Noé o cuadrante, ia dizer, non? O cartaz mensual, como hai eses, non sei, 14, 15 concertos por mes, e non repites un, Noé. Non hai maneira de repetir un, ou como falábamos daquelas que non é hoxe, non quere protagonismo, entendémolo perfectamente, mas, bueno, pues hai que darlle os parabéns unha vez máis por levar, xa estamos en camiño do 10º aniversario da Arca, e falamos de casi 1000 concertos, non sei, non, ela dime que sí que a cabeza, finalista de novo no Martín Codas, non? Finalista no Martín Codas. Claro, a pregunta que vos lanzo, e en conexión co Seca, e en conexión cos cantautores, e en conexión co que queirades un pouquiño, estamos nun momento musical, vos que xa levades carreira, xa tendes moita tralla detrás, estamos nun momento especial, ou é que somos así moi optimistas? Que fale a Noé. No. Fala tú, que a ver, que vais a ver máis de música. Isto é como, senón isto é como dos micros baixados e subidos. Quen falta por aí por falar, tendes que falar ahora, A ver, Noé. Que difícil. Estamos nun bon momento ou non? Creo que houve momentos na historia da música que foron tan bons momentos como este. Este é moi bon momento, pero houve outros, como a xeración Xabarín, había moitísimas bandas de rock, música tradicional, había moita música. Hai 20 anos. Agora estamos nun bon momento, están as redes sociais, está ben, digo, e hai moito músico e música, pero digo que tamén hai xente que viña de atrás, non se descubriu nada novo agora, nin se descubriron as salas de concertos, nin a Arca da Noé é algo novidoso, xa houve unhas en redes sociais en Muiños, ao Galaequia, que traían músicos de todo o mundo. Coa túa intensidade, ca intensidade da Arca. O Liceo do Porriño, coa miña intensidade, non tanto, pero con moita actividade. O Liceo do Porriño, por exemplo, o Liceo do Porriño era un referente, non había estas redes sociais e todo isto, facía unha programación moi boa. Esta o home, como se chama o señor que non me acordo? Paco Quintas e a Uxía Senlle andaban por ali dinamizando todo aquilo. Isto todo non se inventa agora, o que pasa que agora hai novas maneiras de comunicar. Outros altofalantes. Claro. E outra maneira de chegar tamén ao mundo lusófono. Non? É outra maneira de estar en conexión, é dicir, con Portugal ou con Brasil, a mínima. Non sei, imagino meu hai 30 anos non era tan fácil. Non, iso é verdade. De traer unhas brasileiras cada mes a facerche unhas pesas sí que é verdade. Claro. Pero agora, por exemplo, hai algo terrible, que a Radio Galega non programa música en galego e que a Televisión Galega con respecto á música e o que se fai agora, está o programa o Zigzag, que bueno, fomenta un pouco iso, pero hai moi pouco, e Xurxo Souto foi director da Radio Galega e ali sí que había. E por outro lado, claro, nunha época nos anos 90, cando nos éramos adolescentes, pois sí que chegaba, a música galega chegaba a nós, e agora dubido que chegue, porque, bueno, vexo tamén o movimento que hai no instituto. Os profes facemos un esforzo para que chegue. E é difícil, é difícil. Para a adolescencia é moi difícil. E el é cantautor. Eu ainda non há moito que tuven, grazas a Noemí, que convidoume a tocar
na Arca e eu dixen aquilo de que ia facer arqueoloxía musical. E foi certo, porque cando un sube ao escenario e fala de Miro Casabella, e fala de Suso Bahamonde, e fala de Xerardo Moscoso, aí hai unha paréntese, non? Que, insisto, eu explicaba ou non, afortunadamente nos anos principios do século XXI a música tradicional tuvo un resurdimento moito importante, hai, como di Noemí, moi boas bandas, xente agora que incluso fan músicas actuais en galego, pero houbo esa especie de baleiro que se creou ca canción de autor Xesús aí, que máis ou menos bebeu das mismas fontes das que bebín eu, non? E eu, cando vou tocar, isto pasoume nunha ocasión tocando en Ortigueira, noutra sala xa fechada, desgraciadamente, pero que tamén foi un referente na programación musical, que era o Bar de Freddy, en Espasante. E eu lembro que a primeira vez que toquei ali pasoume unha cousa moi estrana. Cando eu estaba tocando a Suso Bahamonde, cando eu tocaba a Miro Casabella, cando eu tocaba incluso a Fuxan os ventos, había unha xeración que non entendía nada, que non entendía absolutamente nada, e decían, pero isto cantas en galego estas cancións? E decía, sí. Algún preguntoume se o carro era miña. E dixen, eu, se se entera mero, mátame. Non? Dicen que sí. Entón, claro, como ben apunta Noé, non, os momentos musicais son sempre moi, xa digo, son moi, hoxe afortunadamente faise moita música, pero eu, claro, eu sigo a reivindicar ese traballo da música, da canción de protesta, do canto de intervención, sí. A nivel administrativo segue a haber un vacío. Non apostan pola música en galego. Nin pola banda deseñada. Nin en xeral pola cultura galega, non aí. É que esta música, aínda que sexa actual, música electrónica, música fusión, nós que somos profesores e profesoras moitos, non chega a adolescencia, e é música de Boyanca Costova, é música de Ortiga, de Mondra, de tal, e non a coñecen os adolescentes. Que metemos ya nós, pero non a coñecen. O boom das tanxugueiras, e as tanxugueiras sí que chegaron, pero a través do Festival de España. Chegaron desde Madrid. Claro, dun produto comercial e de marketing, evidentemente. Aquí nos tedes, falando de banda deseñada, falando das tanxugueiras, falando do momento musical actual, ben, hai que pegarlle todos os paus. Sí que me gustaba ir pechando un pouco Xesús, por exemplo, que falaches un pouquiño menos, seguiremos falando Seca dentro de outros 50 anos, é tan atemporal como pensamos. Ojalá. Nós non. Eso te iba a decir, nós non. Ojalá que se siga falando do Seca e de todos os cantautores importantes. Outro día, cando tocamos na Arca, ao terminar falando cunha amiga nosa, moi simpática, falábamos de que a xente de hoxe, a xente nova, non coñecía os cantautores de atrás, non se programaban, non? Andrés Suárez decía, hai pouco escoiteno na radio, contaba unha anécdota de que salía dun concerto e chegouselle un rapaz novo cunha guitarra e dice, podíames firmar a guitarra? Dice, sí, hombre, firmo, xa. Dice, hombre, esta guitarra, como se parece a guitarra que tocaba o Silvio Rodríguez? Dice, e ese tipo quen era? E decía Andrés Suárez, dice, nos vamos a la mierda, ¿no? Por exactamente, non é? Realmente é unha pena que non se programen. Se non hai difusión, non hai coñecemento, non? E é o que ocurre, non? E ela, esta compañera Coldo, decía un día, non sei se cantaba, ela canturreaba o Soldadito Boliviano. E decía, e esa canción Soldadito Boliviano de quen é? Dice, mía. Esa compañera, mía, e quedóse tan pancho, rapaz, como... Pois sí, algo así, non? E é unha pena, realmente é unha pena. Hai moitas músicas e hai músicas boas, pero realmente a deriva que se escoita na música actual así a nivel comercial realmente é triste, a mí dame pena.
E a vosa deriva, Xico? Como vais a deriva de Terra Morena, de Cana Verde? Eu facendo, xa ves aquí, facendo do brete. Encaixes. Non me podo queixar, pero ben, nos mantémonos aí na nosa áncora do Seca, esperamos cantar outros 20 ou 30 anos, a ver, sempre un concerto ano ou dous. Así seguiremos, non pedimos máis, porque isto de que se trata... Calidade, non cantidade. Non, e de amizade. Que decía o Seca, non? Amigo, maior que o pensamento. Pois aquí o que hai amizade. Moi ben. Pois dentro desa amizade agradecervos a vosa presenza aquí na Radio Ariz, no Galiporto. Non sei se tendes algo máis por aí que queirades libremente sinalar, ou xa tendes os estómagos que están reclamando o xantar. Felices aquí. Agradecerte. Agradecervos por eso, por aproveitar un espacio de falar destas cousas, non? E escoitar. Daros o agradecemento. Pois obrigado a Noé, obrigado a Xico polos contactos, aos 5, aos 6 por virdes, Irene, Xesús, Andrés, propio Bernardo, a Xico outra vez, a Noé, a Carlos nos mandos técnicos, graciñas, obrigado a todos os que estamos disfrutando moito da radio unha vez máis e disfrutando desta pequena homenaxe unha máis do Galiportus e do Seca aquí arriba do Miño, disfrutando tantísimo ca súa figura e co seu legado. Podedes seguirnos, xa sabedes, estamos nas redes, estamos aí no correo galiportuspodcast@gmail.com para o que queirades comentarnos. Estamos tamén nas plataformas iVoox, Spotify, Pod Galego e Apple Podcast. Estamos en todas partes, pero sobre todo estamos no directo e, como vos digo, disfrutando moitísimo. Hoxe con Cana Verde, que seguro que os 5 xa preparastes o despedida, que vai ser cal? As cantigas do maio, non? Bueno, estamos en maio. Pois maravilloso, a maneira de comezar maio, como decides, cas cantigas de maio, pois con este tema de Cana Verde que hoxe nos visitou aquí nos estudios centrais de Radio Ariz. Marchamos até a próxima, que disfrutades, que sexades felices. Obrigado. 25 de abril sempre. Chao, chao. Fui ver a miña amada lá pros baixos dun xardín. Eu fui ver a miña amada lá pros baixos dun xardín. Dei unha rosa encarnada para se lembrar de min. Dei unha rosa encarnada para se lembrar de min. Eu fui ver o meu veciño lá pros lados dun pasal. Eu fui ver o meu veciño lá pros lados dun pasal. Dei o meu lenço de liño que é do máis fino bragal. Dei o meu lenço de linho que é do máis fino bragal. Minha mãe quando morrer, minha mãe quando morrer, ai chore porque é moito amargou, ai chore porque é moito amargou. Para então dizer ao mundo, para então dizer ao mundo, ai Deus me deu, ai Deus me levou, ai Deus me deu, ai Deus me levou. Ai Deus me deu, ai Deus me levou. Eu fui ver unha doncela nunha barquinha dormir. Eu fui ver unha
unha doncela nunha barquiña dormir. Dei unha colcha de seda para nela se cubrir. Dei unha colcha de seda para nela se cubrir. Eu fui ver unha solteira nunha saliña fiar. Eu fui ver unha solteira nunha saliña fiar. Dei unha rosa vermella para de min se encantar. Dei unha rosa vermella para de min se encantar. Miña mai cando morrer, miña mai cando morrer, ai chore porque moito amargou, ai chore porque moito amargou. Para entón dizer ao mundo, para entón dizer ao mundo, ai Deus mo deu, ai Deus mo levou, ai Deus mo deu, ai Deus mo levou, ai Deus mo deu, ai Deus mo levou. Eu fui ver a minha amada lá nos campos, eu fui ver a minha amada lá nos campos, eu fui ver. Dei unha rosa encarnada para de min se prender. Dei unha rosa encarnada para de min se prender. Verdes prados, verdes campos, onde está miña paixón. Verdes prados, verdes campos, onde está miña paixón. As anduriñas non paran, unhas voltan e outras non. As anduriñas non paran, unhas voltan e outras non. Miña mai cando morrer, miña mai cando morrer, ai chore porque moito amargou, ai chore porque moito amargou. Para entón dizer ao mundo, para entón dizer ao mundo, ai Deus mo deu, ai Deus mo levou, ai Deus mo deu, ai Deus mo levou, ai Deus mo deu, ai Deus mo levou.